Estas declaracións realizadas pola titular de Política Social, Fabiola García, foron as que desataron a polémica. Eu xa sabía que antes de entrar por aquí algo me iba a costar. Pero mira, Fernando, comprométome a que si eres alcalde de Boiro, o día seguinte de gañar as eleccións vamos a traballar para que Boiro conte con esa residencia de persoas maiores. Na intervención durante a presentación da candidatura dos populares á alcaldía de Boiro, Fabiola García aseguraba que se o PP gañaba as eleccións deste domingo, a Xunta construiría a tan ansiada residencia de Boiro. As palabras para o candidato de Esquerda Unida, Néstor Sieira, supoñen unha infracción do principio de neutralidade que debe rexer nas institucións, polo que decidiu presentar unha denuncia ante a Valedora do Pobo. Segundo el, estas declaracións buscan claramente obter un rédito político, algo que non debera acontecer. É denunciar o comportamento antidemocrático e clientelar da conselleira de Política Social. Non? O que consideramos é que con estas prácticas o que pretendía Fabiola García é decantar o voto do electorado, pero eso utilizando un dereito fundamental para todos os veciños e as veciñas de Boiro. Con esta denuncia queríamos ademais evidenciar o comportamento do Partido Popular de Boiro, que ademais presumían desta promesa sin ver o trasfondo antidemocrático que isto ten. Non pode ser que un membro do goberno da Xunta utilice os fondos públicos para facer política partidista. Non? O que evidencia as declaracións de Fabiola é que en realidade sí que hai recursos para ter unha residencia pública en Boiro, pero esta só vamos a ter no caso de que goberne o Partido Popular, algo que claramente está fora dos parámetros democráticos.